o xardín adopta a forma do oído, o órgano que transforma a enerxía exterior en son recoñecibles para nós. Encóntrase formado polas cores do arco da abella e bifúrcase en dous camiños antagónicos entre sí, clasificado en cores cálidas e frías e tapizados por especies moi particulares que espertan os sentidos. O camiño principal finaliza cunha lixeira elevación en espiral a modo de atril. Unha vez experimentadas as sensacións durante o percorrido do xardín, chegamos a unha sala completamente branca. Pretende crear un efecto de concentración de todo vivido anteriormente e concienciar a persoa como sería o mundo sen sentidos, experiencias e, sobre todo, sen música.